Ribeira afronta a quinta edición das Jornadas Universitarias Camiños de Coñecemento e Experiencia para persoas maiores de 50 anos. Mañá abrirá o prazo de matrícula ata o 29 de abril. Ribeira vai dar cabida por quinta ocasión ao Seminario Formativo da Universidade de Santiago Camiños de Coñecemento e Experiencia unhas xornadas de estudo universitario que están promovidas pola USC en colaboración co Concello e perseguen a posta en valor a democratización do coñecemento a través da participación de persoas maiores, unha das finalidades fundamentais do cuarto ciclo da USC nun chamamento á formación continua tamén fora das cidades universitarias. As jornadas están dirixidas a maiores de 50 anos. O mesmo perfil de estudantes que se pode matricular nos estudos regrados universitarios do cuarto ciclo da Universidade de Santiago. Desenvolveránse entre o 3 e o 10 de maio, en horario de tarde no Centro Cultural Lustre Rivas. Nesta edición, a formación presencial completarase cunha saída ao Parque Periurbano de San Roque e outra a Noia para coñecer en gótico mariñeiro. O prazo para matricularse arranca mañá martes. Estará aberto ata o 29 de abril.